Tenemos el placer de recibir ahora al conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes de la Xunta de Galicia, Diego Calvo. Querido presidente del Parlamento de Galicia, querido delegado de Gobierno, Antonio Macho, presidente de Unión Profesional de Galicia, Miguel Carrero, presidente de Previsión Sanitaria Nacional, Ana Isabel Martínez Arrán, psicóloga e voceira dos galardonados esta tarde, compañeiras, colexiados, compañeiros, amigas e amigas, moi boas tardes a todos. Moi boas tardes e quero empezar dándolle as grazas a todos pola invitación e por contar un ano máis coa Xunta de Galicia neste acto tan especial. Comenzarei por felicitar a Unión Profesional de Galicia por dous motivos. En primeiro lugar, porque cumpriu os seus primeiros 30 anos, que non é pouco. E, en segundo lugar, polo xusto recoñecemento que fai hoxe as persoas que o integran. Grazas de verdade por permitir que vos acompañe nesta festa na que se celebra o magnífico labor que fan pola nosa comunidade os 43 colexios profesionales e os 85.000 colexiados que pertencen a esta unión. Aquí estades os verdadeiros artífices do avance de Galicia, profesionais de distinto ámbito que son alicerces que vertebran a nosa sociedade, da xudicatura á sanidade e á ciencia, da economía á empresa e á arquitectura, das enxeñerías ás diferentes áreas da atención social, todos xuntos. Como economista colexiado e como conselleiro podo dar fe desa calada labor que realizades dende as vosas áreas de actividade e tamén da importancia que ten unirse en torno a maiores órganos de representación e de interlocución. Unha actividade que é esencial, sen a cal non se entendería a positiva evolución da nosa comunidade desde finais do milenio pasado ata agora, que xa case tocamos cos dedos das nosas mans o primeiro cuarto de século do século XXI. Que rápido pasa o tempo, verdade? Na Xunta contamos e contaremos sempre cos colexios e co Unión Profesionais de Galicia para que nos axuden a encamiñar a nosa xestión. A voz que nos transmiten é a vosa, a de todos os colexiados. O impulso que nos propiciades merece o noso aplauso. Grazas a todas as persoas presentes, en especial a un dos artífices do nacemento hai 3 décadas desta unión, a Miguel Carrero López, o primeiro presidente. Case 14 anos estiveche á fronte e proba da túa valía. Noraboa, Miguel, porque fuches quen de propiciar baixo un lema clave que esta aposta chegase a cumprir 30 anos. Suma e sigue. Ese lema di que aos profesionais é moito máis o que nos une que o que nos separa. Parabéns. Parabéns tamén por non esquecer as túas orixes e por seguir a mimar aos profesionais da nosa comunidade de Previsión Sanitaria Nacional e por difundir, ademais, por toda España as vantaxes da dieta atlántica para a saúde. É a mellor do mundo en calidade e en sabor, como ben sabemos todos os que estamos aquí. Dende a Xunta tamén queremos manifestar as felicitacións máis sinceras a todos os galardoados nesta edición. 20 persoas que sodes referentes en cada un dos vosos ámbitos profesionais, da arquitectura, da bioloxía, da xestión administrativa, a psicoloxía, da química, a veterinaria, da óptica, odontoloxía, estomatoloxía, pasando pola logopedia. E permitan que faga unha mención especial para unha compañeira economista, e máis amiga, que é Irene Garrido. Non podo esquecer tampouco facer ou dar unha forte aperta para as familias, para os amigos, para os compañeiros da farmacéutica Alba Soutelo e do enxeñeiro técnico industrial Manuel Lombardía, galardonados hoxe a título póstumo. A todos vos, a todos eles, que co desempeño diario prestixiades a vosa profesión e transmitides a toda a sociedade galega os grandes valores que hai detrás da vosa actividade, os meus parabéns máis sinceros. Grazas polo magnífico traballo que realizades nos vosos respectivos campos, porque esa labor fai que prospere o conxunto de Galicia. Por iso, no meu nome e no de todo a Xunta de Galicia, quero transmitirvos o maior dos recoñecementos. Antonio, tampouco quero deixar pasar a ocasión para amosarche a gratitude por estar case unha década tamén ao timón desta Unión Profesional de Galicia, que non parou de medrar como referente. O teu legado é un colectivo forte, que engloba entidades colexiais básicas para o noso estado do benestar, de consulta obrigada, a hora de legislar e tomar decisións que afecten a práctica profesional. Parabéns, presidente. Noraboa pola boa química e polo traballo ben feito ao longo destes anos.
porque a profesionalidade é a palabra clave nestas verbas que quería dedicarvos. E vos profesionais é o que vexo ante min cada vez que ergo a vista destes papéis que hoxe trouxen. Excelentes profesionais. Permítanme que recapitule e destaque unha vez máis o papel esencial destes colexios profesionais na sociedade galega, a súa aportación, que foi e seguirá sendo fundamental no futuro. Na Xunta nos comprometemos a seguir traballando man a man con vos e o resto de axentes sociais con un único e común obxectivo, que é o de garantir a maior prosperidade de Galicia e das súas xentes. A colaboración entre todos nós en favor do emprego de calidade e as boas prácticas profesionais propiciarán novas oportunidades que farán que o noso mercado laboral sexa cada vez máis atractivo. Galicia debe seguir o mellor lugar, debe seguir sendo, o mellor lugar para vivir e para traballar, para ocupar os titulados que saen das universidades e para captar tamén o novo talento que nos permita avanzar con garantías cara ao futuro. Sei que este é un obxectivo que compartimos todos os aquí presentes. Por iso, de novo, parabéns aos integrantes da Unión Profesionais de Galicia, porque nos demostrades a diario que xuntos somos máis fortes. Como representante de todos os galegas e as galegas, só nos queda seguir este importante exemplo que sodes e traballar porque Galicia non sexa nunca menos e si todo o máis que poda, tanto en materia de servicios como en materia de infraestructuras, educación, sanidade, emprendemento e traballo. Temos por diante un camiño cheo de retos e de desafíos, pero que con sentidiño e tal vez, de novo, volvamos á nosa palabra clave, profesionalidade, saberemos convertir en oportunidades grazas ás nosas fortalezas. Non me queda máis que reiterar o agradecemento polo convite a esta gran festa que hoxe celebrades, que é unha honra poder compartir con todos vos. Noraboa a todos e a todas e moitas grazas. Moitísimas grazas, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes da Xunta de Galicia. É un placer tamén ter con nós a María Rozas Pérez, alcaldesa accidental de Santiago de Compostela. Conselleiro, delegado do Goberno, presidente do Parlamento de Galicia, presidente da Unión Profesional de Galicia, presidente da Previsión Sanitaria, representantes dos diferentes colexios profesionais, señoras e señores. No nome do Concello de Santiago, en primeiro lugar, quero trasladarlle as nosas felicitacións a todas as persoas galardoadas hoxe. Parabéns, moitísimos parabéns. Un galardón, por suposto, moi merecido. Estou segura que para todas e todos vos este non é un recoñecemento máis, porque é outorgado polos propios profesionais, é outorgado polos vosos propios compañeiros e compañeiras que recoñecen a exemplariedade e a excelencia da vosa trayectoria profesional. Entendo que non pode haber maior orgullo, tanto no profesional, pero mesmo tamén no persoal. Por iso, insisto nos parabéns ás 20 persoas galardoadas hoxe, cun recordo especial para Alba Soutelo e para Manuel Lombardía. Estou segura de que as súas familias recibirán con moito orgullo esta distinción, porque, como dicía antes, non é só un recoñecemento profesional, senón que tamén é unha inmensa mostra de cariño dos compañeiros e das compañeiras que hoxe estades aquí e de moitas outras. Unha mostra de cariño que de seguro estades a botar moito en falta aos vosos dous compañeiros. Parabéns tamén, como non pode ser de outra forma, á Unión Profesional de Galicia e a todos os colexios profesionais que forman parte da entidade. Recoñecer o traballo dos vosos colexiados e das vosas colexiadas é tamén un exercicio de reivindicación do papel que teñen os colexios, como garante da calidade na prestación de servizos á cidadanía, da boa praxe e do control deontolóxico, pero tamén como representantes dos e das profesionais e das condicións nas que desenvolvedes o voso traballo, profesionais, moitas veces, autónomos, que non sodes alleos á precariedade laboral, que non sodes alleos á desigualdade entre mulleres e homes ou o reto da digitalización. Cuestións que sei
que estiveron e que están na senda da Unión Profesional de Galicia e polas que levan traballando moito tempo e que levan reivindicando dende a súa Asamblea Constituinte, da que tamén aproveito para felicitar por eses 30 anos que se cumplen no mes de decembro. Aproveito, ademais, para adiantarme a esas felicitacións por ese 30 aniversario e para agradecer o voso labor, o labor que facedes dende a Unión Profesional de Galicia, en prol de máis de 65.000 profesionais de 40 colexios os que representades. Profesionais cualificados en moi diferentes ámbitos, que sodes tamén un reflexo do noso ecosistema universitario, do que temos que sentirnos moi orgullosas e que temos que seguir potenciando e modernizando. Como tenenta da alcaldesa do Concello de Santiago, comprenderedes que eu presuma con orgullo da nosa universidade, da Universidade de Santiago de Compostela, pola que pasaron moitos dos homes e das mulleres que hoxe aquí galardoneamos. Moitos, aínda que a súa trayectoria profesional despois se desenvolvera en diferentes lugares de Galicia. Remato xa, agradecéndolle tamén á Unión Profesional de Galicia que teña elixido Santiago un ano máis para celebrar este acto. Sabedes que somos unha cidade con vocación de acollida, pero é un orgullo sempre, e máis hoxe ser anfitriona dun acto como este, que non deixa de ser un exercicio de autoestima colectiva, de reivindicación do talento, da excelencia profesional e tamén da excelencia da formación universitaria. Así que agardo que nos besamos o próximo ano unha vez máis. Moitísimas gracias a todos. Moitísimas grazas, María Rozas, en representación do Concello de Santiago de Compostela. É un placer tamén ter con nós esta tarde a Pedro Blanco, delegado do Goberno de Galicia. Moitas gracias, presidente da Unión Profesional de Galicia, representante dos órganos colexiados, presidente do Parlamento, conselleiro, autoridades, amigos e amigas. Din que o espírito de equipo alimenta a forza individual para conseguir un éxito. Gaña o equipo e tamén gaña o individuo. Pois ben, hoxe estamos aquí nesta ceremonia na que se vai a recoñecer, na que se acaba de recoñecer a traxectoria de 20 profesionais exemplares, persoas excelentes, exemplares no exercicio da súa profesión, que destacan non só polo seu traballo, senón tamén polos valores que transmiten. Quero agradecer á Unión Profesional de Galicia a posibilidade de compartir con todos vostedes un día tan especial, un día no que os entes colexiales que integren esta entidade recoñecen aos seus membros destacados. E, ademais de agradecer, quero aproveitar para felicitar esta institución polos 30 anos de historia que xa ten ás súas costas. 3 décadas na que leva demostrado a importancia da colaboración entre institucións, unha máxima que eu, como delegado do Goberno, teño sempre presente, xa que o traballo conxunto está demostrando que só pode redundar nunha sociedade máis próspera, máis xusta e máis igualitaria. Unha sociedade que non deixe ninguén atrás. Hoxe, a Unión Profesional de Galicia agrupa, como xa se dixe, a 43 colexios e 31 profesións tituladas, con máis de 85.000 colexiados, de ámbitos tan dispares como o xurídico, o económico, o empresarial, a arquitectura, a enxeñería, ámbito social, da A a Z, como ben decía o presentador. Unha entidade que non sería posible sen o compromiso e o traballo de persoas como o doutor Miguel Carrero, o seu primeiro presidente, que hoxe recoñecemos que a distinción 2024 e a quen traslado dende aquí as miñas felicitacións. Felicitacións que fago tamén extensibles a todos e todas as recoñecidas co galardón profesional colexiado nesta a súa cuarta edición. Como dicía ao comezo, son individualidades que fan un todo, que reforzan os colectivos e todos eles unidos comparten experiencias e coñecementos que nos fan avanzar, que fan avanzar a sociedade e melloran a vida de todos e todas as persoas que formamos parte dela. Un obxectivo que tamén persegue este Goberno e que está presente en todas e cada unha das súas accións. Un Goberno
que os profesionais sabedes que tedes ao voso carón e sabedes que podedes contar con el para dinamizar e modernizar as vosas empresas, os vosos negocios, os vosos empreendementos, e tamén que vai a poñer en marcha proxectos chamados a transformar Galicia. Temos en Galicia un enorme potencial, como demostran os méritos de todas e cada unha das persoas que esta tarde aquí acabamos de recoñecer. Debemos ser capaces de aproveitar todo ese talento para poñelo ao servicio daqueles que máis o precisan. E tamén ser conscientes da nosa propia excelencia e poñela en valor. Romper co cliché de que as cousas boas só poden salir dos grandes centros de poder. Eu, para vós, só podo ter palabras de admiración e gratitude polo traballo que facedes día a día e por todos esos valores que transmitides. Hoxe recibides o mellor dos premios, o recoñecemento dos vosos, das persoas que mellor poden valorar o que achegades cos vosos proxectos e tamén o que achegades á nosa sociedade. O cariñoso abrigo dos compañeiros e compañeiras que traballan día a día xunto a vós e grazas aos cales nunca os vedes sentir sós. Os meus parabéns por iso, por ser sempre merecedores dese agradecemento. Parabéns polo recoñecemento, polo traballo e, sobre todo, por esa unión que vos fai máis fortes na defensa dos intereses xerais dos profesionais, que é o que fai posible que hoxe Galicia avance decidida e segura, e que entre todos contribuamos a dar resposta ás demandas da sociedade galega que tanto nos necesita. Moitas gracias a todos e noraboa. Recibir con nos a Miguel Santalices, presidente do Parlamento Galego. Bueno, boa tarde. Teño que ler todos os saúdos que teño aquí, porque senón despois teño un problema coa miña xente de protocolo, porque me din, de pouco sirve que che fagamos toda a relación se depois non nos mencionas. Entonces, pídolle que aguanten un pouquiño, pero teño que saludar a todas as autoridades, por suposto, o presidente, don Antonio Manuel Macho Senra, os demais membros tamén da Unión Profesional, o delegado do Goberno en Galicia, a alcaldesa accidental de Santiago, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, o presidente de Previsión Sanitaria Nacional, honrado hoxe coa distinción da Unión Profesional do 2024, do Miguel Carrero López, a todos os galardoados e galardonadas, os que a varios coñezo, como a Irene, como Alba, que en paz descanse, que tuve ocasión tamén de traballar con ela, e tamén un recordo cariñoso para Manuel Lombardía. Tamén saludo ao director xeral de Xusticia, o reitor da Universidade da Coruña, o secretario do Goberno do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, o presidente do Consello Social da Universidade de Vigo, o tenente alcalde do Concello de Ourense, os representantes dos colexios profesionais, a todos os que están aquí invitados e a todos vostedes. Como ven, moita xente. Quedaron saludados. Se algún me esquecín, pois teñen que disculpalo. Bueno, moitas gracias por invitarnos, por invitarme, o que significa invitar ao Parlamento de Galicia. E eu, claro, depois de todo o que se dixo aquí, pois eu viría cun mensaxe que lle quero trasladar desde o Parlamento. E é que estamos vivindo, vostedes o estarán tamén, son na sociedade, isto se percibe, estamos cunha legislando, o outro día, o dicía eu, na miña toma de posesión desta legislatura, hai unha hiperinflación normativa. Desde o ano 1979 hasta o 2022 son máis de 400.000 normas as que se levan publicado. Isto non é un asunto menor e a veces tamén pode suceder que a propia sociedade teña controversias, porque son demasiadas normas. Como ben saben, a capacidade de poder legislar radica no Parlamento de Galicia. E nós que elaboramos as leis
O normal é que tratemos os deputados e as deputadas, neste caso do Parlamento de Galicia, de asesorarnos para facer boas leis. Non moitas leis, boas leis. E para iso, eu creo que o que se necesita é o apoio tamén dos colexios profesionais. Eu poño varios exemplos do que pode ser elaborar unha lei contando con colexios profesionais ou elaborando unha lei desde o Parlamento funcionando como un búnker. A diferencia é abismal. Eu poño o exemplo de algunhas das leis nas que eu participei. Por exemplo, unha lei que foi a do catálogo priorizado de fármacos, que era un paso importante que podía dar Galicia para fomentar un aforro sanitario e unha calidade na prestación farmacéutica. Esa lei saliu adiante, non sin discutila, pero saliu adiante gracias tamén á colaboración e ao apoio dos colexios médicos e dos colexios farmacéuticos. En resumidas cuentas, esa lei o único que quería era a igualdade, o principio activo, que é o que realmente cura, pois poder prescribir o máis económico. Eso se conseguiu, xa digo, despois dunha discusión lóxica, porque había moitas cousas que falar, pois esa lei aportou un beneficio e foi gracias á colaboración tamén, neste caso, de colexios profesionales. E tampouco nos hemos de esquecer da sociedade. A sociedade tamén aporta moito. Noutra lei, moi controvertida, todos vostedes a recordarán, a lei do proceso final da vida, da dignidade dos enfermos terminais, unha lei cun componente bioético que non o vamos a discutir aquí, elaborada por o Parlamento, pois eu era oponente por o meu grupo e recordo que unha señora na calle, en Ourense, por eso digo que aquí, a hora de aportar para legislar, todo é importante, me parou na calle e me dixo: estades facendo unha lei que é moi interesante, pero estádela facendo sin pensar que a xente tamén morre nas casas e morre nas residencias da terceira edad. E vos só falades na lei de que a morte que se produce no hospital. Tendes que autorizar esa sedación paliativa e esa sedación na agonía para que os médicos de atención primaria e os médicos de residencia da terceira edad podan aplicala. Me pareceu unha aportación extraordinaria. Eu, como ponente, eu trasladei ao grupo que estábamos elaborando a lei e esa lei aprobouse por unanimidade do Parlamento. Unha lei tan controvertida. Por lo tanto, eu con isto que quero dicir? Que os colexios profesionales podedenos axudar moito. E eu veño con mensaxe, xa lle direi tamén a todos os deputados, de que, na medida do posible, conten co apoio dos colexios profesionais á hora de legislar. Casi con toda a seguridade que así podemos acertar. E isto é o que hoxe, o mensaxe que eu quería trasladar a todos vostedes. Nora boa a todos os premiados e as premiadas. Miguel, un cariño especial para ti. Sei que unha vez che fixen, vamos a contalo ahora en confianza, un atraco cariñoso, que Miguel é un home sempre xeneroso. En Ourense andábamos cun tema moi importante que era o potenciar algo que temos en Ourense moi cuidado, que é o Museo do Médico Rural, que ahora xa é algo que podemos enseñar por toda España, pero era un problema de financiación. Levamos un día a comer a Miguel Carrero ali ao castelo de Maceda e hoxe temos ese proxecto desenrolado con moito éxito e todo foi gracias a vos. Por lo tanto, hoxe tamén en nome da xente de Maceda e dos médicos rurales, que son os que teñen ese museo, pois quero trasladarche o noso agradecimiento. E a todos vostedes, pois nada máis. Moitas gracias e encantado de estar hoxe aquí. Ben, pois, moitísimas grazas, señor presidente do Parlamento Galego. 4 cousas, só imos facer nun minuto que nos queda deste acto 4 cousas. A primeira é decirlle a don Miguel Carrero que non se esqueza aquí o galardón, porque o seu traballo lle costou, don Miguel,
E xa o deixaba aí. Esa era a primeira. A segunda, imos facer unha foto de familia coas autoridades, por suposto que os premiados, despois un tempo para o cóctel, a terceira, e a cuarta, eu propoño un autoaplauso a todos vostedes por esa labor que fan a favor de nós a sociedade galega. Moitísimas gracias. Vamos coa foto de familia, se les parece.